Moi boas e benvidas a un novo vídeo de Tosío. Retomamos unha sección moi especial que é a de Viaxando con. E hoxe con quen viaxamos? Pois hoxe viaxamos con Mario, de Hola son Mario, youtubeiro de referencia na Galiza, remeiro en Cabo de Cruz, nominado aos premios Mestre Mateo por mellor comunicador. Clichés, clichés, clichés. Hoxe vamos falar de clichés, do que son, para que serven e como se usan. Obviamente tamén sobre clichés gallegos deses, que aquí hai moito gallegueiro que o sei eu e que o vexo eu e así é. Como estás, Mario? Ben, de feito, cambiei a miña biografía de Twitter por Mestre Mateo nominated youtuber. Que, a ver, realmente, o sea, a verdade é que está bastante mal, está mal decirlo, en plan, doume apoio, en plan, doume igual non gañar e así. O único que me dou pena foi por non poder ir dar un discurso así, porque todos os discursos eran tan mía. Normalmente sempre había alguén que decía así un discurso un pouco incendiario e tal, pero todos foron super aburridos, super en plan, tal, obrigado por este tal. A xente que dá os discursos en español, por favor, que putos desubicados, de verdade. Quiten de aí, que putos desubicados, que vergonza. En plan, eso, que me dou pena porque non houve ningún discurso en plan así, guai, pero bueno, sin máis. Pero creo que a parte interesante tamén estuvo ver a ti na alfombra vermella, tanto co teu look como realmente cos discursos que foches dando ao largo dela. Que eu algo escoitei e, bueno, non te deixaría andar arriba, pero compartiches o igual, outfit falaba por si mesmo tamén, era xa un alegato en si mesmo. A ver, o outfit eu creo que foi a cousa que máis me diverteu poñer creo que na miña vida, así, por iso, en plan, gustou moito a choida que le dei, así, en plan, por si me bonito. Pois agora imos encanarse a pregunta tamén de cal é o país, países e demais, e queremos que nos digas, pois, a cantos viaxaches ou a cales. Que viaxes fixeches xa ao largo do tempo? Ui, bueno, a definición de país xa é problemática porque hai... Bueno, non hai... Digamos, Estado-nación. Estado soberano. Bueno, nunca salín de Europa, para empezar, para que non se por aí, nunca salín de Europa xeográfica nin política. Fun a España varias veces, non moitas, pero varias veces. Fun a Euskal Herria, fun a Catalonia, non moitas, creo que dúas veces, tres por aí. Fun a Portugal, fun a Alemanha, estive vindo en Alemanha, a UK, a Austria tamén fun, a Luxemburgo, a Liechtenstein, a Suíza, a França, a Italia tamén fun, e creo que that's about it. Fora da Europa xeográfica e política, a que lugar te gustaría ir, a que país? A Mongolia, número 1, obviamente, Mongolia. Teño estudado así bastante sobre as culturas e diferentes en plan etnias e tal de Nigeria e gustaría ir, pareceme así un sitio moi interesante e tal. Pois tamén me gustaría moito ir... Mira, teño aí, vides ese libro que hai aí? O Atlas Islas, pois é un libro que se chama Atlas de Islas Remotas. É como, pois, como ben indica, un atlas de islas en plan remotas e así. Sentinel del Norte. É como en plan, sí, é a Bouvet, unha illa de Noruega que está no Pacífico Sur. O sea, gustaría ir a sitios en plan máis que tal. Buah, a Tristán da Cuña, sabes que é Tristán da Cuña? Sí. Sería a hostia de Tristán da Cuña, é como en plan a puta hostia. Non sei, gusta mirar sitios que, en plan, quen quería ir a Estados Unidos, quen quería ir a París. Na Solomon Island tamén se un canal que se chama Geography Now, sabes que é? Sí, gustamos moito. A Solomon Island, bueno, xo vira antes, é así, pero era no único sitio do mundo, aparte da Europa continental, onde había xente con pelo naturalmente en plan rubio. Algún máis sitio que me gustaría ir? Mongolia, eu penso que Mongolia primeiro. E Mongolia por que? Justo, en plan, obsesionome moito así por cousas así moi concretas e tal, pero non sei onde empezou, a verdad, pero eu penso que foi en plan rollo como é un país en plan como moi, non sei, que está como moi esquecido, que hoxe en día é un país, pois, casi por casualidade, de feito, non sei, en China, en plan, o borde de... por toda a fronteira con Mongolia hai unha provincia que se chama Mongolia Interior, que realmente ten como 3 veces máis de población étnicamente mongola que Mongolia, que como en plan a puta hostia de pensar, así. Bueno, pasa en moitos sitios que hai moita xente na diáspora, por exemplo, Armenia, hai moita xente máis étnicamente armenia na diáspora que na propia Armenia contemporánea, non? Pero, non sei, é como un sitio así como moi... que non estou moi alterado pola globalización cultural e tal, que ten como... aínda que sexa unha cultura así moi concreta, moi dun clima extremo e tal, con todo o que conleva vivir nese tal, pareceme moi interesante que perviva eso e tal, obviamente pervive porque non hai moitos recursos así que explotar e tal, entonces pois tampouco non foron ali molestar moitos. E tamén sigo, desde aí, empecé a seguir na pandemia e surxe obsesionado cos seus vídeos. Un señor que se chama Baldan Bankrupt,
dedicábase antes a ir por eso, pues, por ex-repúblicas soviéticas. Ten 40.000 vídeos por Bielorrusia, por todo Rusia, por tal, non sei que, por todas as repúblicas de Rusia. Os vídeos son a puta hostia. O que pasa que agora ten a entrada por vídeo en Bielorrusia e así, por en teoría falar en contra do goberno e tal. En Rusia tamén o detuveron un día, en plan, que realmente, o sea, non podes ver absolutamente nada que sexa como en plan hiper explícitamente en contra do goberno ruso ni nada. Que sí que me abreu moito a visión a eso, en plan, a Asia Central, tamén concretamente moitos por Asia Central e tal, en plan, por eso, pues, por moitísimas mierdas que tal. En plan, moi interesante eso, por esos sitios que son así menos, en plan, vistos, así, porque claro, obviamente, ainda que non vayas de turismo a un sitio, sabes 40.000 cousas sobre Nova York, sobre Los Ángeles, así, por toda a ficción que por todos os medios. Claro, esos sitios non teñen así tanta exposición, resultan máis curiosos e tal. E agora, vasnos dicir cal é o teu lugar favorito no mundo. O meu lugar favorito do mundo? Obvio, Boiro, é moi bonito. Bueno, de pequeno gustaba moito, en plan, tipo, ao lado da miña casa, en plan, hai como monte xa, e gustaba moito de pequeno ir ali, en plan, non tiene nada que facer, vou ao monte, en plan, a pasear así, a dar voltas, tal, non sei que, e iba así hasta o sitio máis alto do monte, e quedaba ali a mirar, e así. Pero bueno, ese é un pouco así máis nostálgico, en plan, de cando era pequeno, e así. E o menos favorito, que eso seguro que é máis fácil, rajar de algún lugar. Menos favorito, un sitio horrible. Unha puta merda, vamos. Un horrible. Un sitio horrible. A ver, Vigo. Que quería de Vigo? Tío, é que é horrible. Tan feo, tan malo de andar por él. O sea, non hai... Horrible, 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 un sitio horrible. A xente de Vigo super estúpida, super analfabeta. En plan, mentalidade de... Somos de cidade, pero non, eres dunha cidade subalterna. Eres considerado un puto analfabeto para o centralismo europeo, igual que o resto do mundo. Desta xente, en plan, acordo unha vez que fora, non sei onde, non me acordo onde era, pero había dous rapaces de Vigo, en plan, rapaces, así. Había moita peña que era de diferentes sitios, non? Era como en plan, e tú onde eres, tal? De como se dice? Sanxenxo. Buah, hoy estoy aprendiendo muchísimos nombres de pueblos, tal. É como en plan, Vigo, eres de Vigo, pero que coño pensas que onde vives? En plan, horrible, horrible. Sí, eu creo que eso é algo que pasa moitísimo na cidade, porque a mí pasábame tamén cada vez que dicía na Coruña ou en Santiago que era de Vimianzo, que nadie sabía onde estaba Vimianzo. Xa. Está a menos de unha hora de calquera das dúas. Despois, se tiveras que elexir unha parte do mundo para mudarte, para estar ali e facer algo en concreto, a que lugar irías? Cal te gustaría ir? Gustaríame Dinamarca, sempre me gustaron moito en plan os países nórdicos. De pequeno estaba super obsesionado cos países nórdicos. Me gustaron moito en plan como as paisaxes nórdicas, pareceme como unha cultura así como moi fría, en plan moi de estar recollidos na casa, moi de socialización máis selectiva e tal. E non sei por qué, sempre me gustou moito. Un pouco en plan como Mongolia, así que claro, obviamente, pues, todo é deserto, teñen así as súas cabañas, son nómadas, que tal, bueno, en todo o mundo, obviamente, pero bueno, ainda hai un alto grado de nomadismo. E tamén justame eso, en plan, eso como un clima así, en plan, inhóspito, que che obliga, en plan, como facer así como conexións humanas máis selectivas, non? Porque, por exemplo, nos climas cálidos, obviamente, sí, pues todo o mundo, obviamente, todo, sempre hai os clichés, eso, en plan, por aquí, a xente de Andalucía, que son así máis outgoing e máis de andar por aí e tal, non sei que non sei canto, pero por razóns obvias, porque son climatolóxicas que poden estar todo ano na rúa falando con todo o mundo, nos sitios onde o clima é máis tal, pois a xente, pois, é de outro xeito, non? E sempre me gustou moito, pois, eso, un sitio, non? En plan, eu diría, pois, eso, Dinamarca, ou para ir a vivir, en plan, gustaríame eso. Sí, Dinamarca. Si puderas ahora mismo, desde cero, empezar a aprender unha lingua, tanto por razóns lingüísticas como por interese territorial en visitar o lugar tal, cal sería, ademais de... Armenio, encantaríame Armenio sería a puta hostia, e despois, bueno, eu creo que non falei nada de Armenia, encantaríame ir a Armenia, o que pasa que é un pouco así complicado ir e tal, por inestabilidade en plan política e todo iso e tal. Encantaríame Armenia tamén. Estou ultra obsesionado con Armenia, con toda a diáspora armenia, con todo o xenocidio armenio, a puta hostia. O Nagorno-Karabaj, a provincia esta en plan que está en teoría en Azerbaiyán, que hoxe en día pues, está casi desaparecendo e tal polo tal. Eso, o armenio tamén, claro, aparte ao ser unha lingua illada e ter así un alfabeto en plan propio, en plan da lingua, tamén sempre me pareceu así moito máis, bueno, igual que o xeorxiano, pero non sei por que o xeorxiano non me pareceu así tan guai, bueno, whatever. É que claro, en África, o mítico primeiro que dis, o Swahili, así, pero claro, o Swahili é unha lingua en plan tan coñecida que ten tanta exposición, porque en sí tamén é unha lingua franca de moitas outras, de moitas comunidades e tal, en plan que non todo o mundo é nativo de Swahili, de que obviamente pues, cada vez máis, non? Bueno, hai, sigo a unha tipa que é de Canadá, bueno, non, é de Ghana, e fala
bueno, unha das linguas máis faladas en Ghana chamase Twi. Entón me dixen, bueno, podría estar divertido aprender Twi, así que, bueno, é como a lingua nacional, así que obviamente non é a única etnia que hai. Plan, Twi, estaría ben. Armenio e Twi. Vale, porque unha cousa que non comentamos antes de facer esta pregunta é que falas moitas linguas. Bueno, a ver, tampouco, o supoño que máis que a media así da xente que tal, pero tampouco non creo que moitas. Queres nos las contar? Gallego, español, inglés, alemán e despois portugués, supoño, que nunca aprendín así formalmente. Así. Estou aprendendo francés e danés. Bueno, danés agora teño un pouco aparcado. En plan, danés aprendo así a cachos, así, non son moi constante así, pero claro, tamén intento en plan consumir en plan programas e tal en danés, pero claro, obviamente, pues, sempre son da televisión danesa ou tal e así, que non sempre me interesan así demasiado e tal. En plan, teño visto así algún documental de algún artista en plan que sigo e tal, non sei que, pero sempre en plan difícil e tal. De feito, unha pregunta que me gustaría facerche, que non está tan relacionada cas viaxes, pero sí coas linguas, non? É así que hai moita xente que aprende linguas para viaxar ou para mudarse, non? Que son ferramentas ao final que nos funcionen movéndonos físicamente. Pero realmente non é o que a ti che levou a estudar linguas. Entonces, que é o que che leva a ti a elixir as linguas e a estudalas? A ver, porque realmente, o sea, si que es coñecer algún certo grado de profundidade que se xa relevante unha cultura, obviamente tens que aprender o seu idioma, non podes estar sempre eso, en plan, intentando facer así como un camiño a través de traduccións e tal, o sea, para que unha persoa realmente se pode expresar libremente e con toda a súa, pues eso, toda a súa amalgama así expresiva, pues tens que expresar na súa lingua propia e tal, e que sepa así, a ver, obviamente, pues obviamente está ben que todo o mundo sepa inglés e tal. Bien, aprended inglés. Para Estados Unidos, para ir todas estas Hai xente que non vas chegar co inglés. Claro, por eso mismo, en plan, para ter un coñecemento mínimamente relevante dunha cultura, pois tens que tamén aprender a súa lingua e tal, non é como só en plan, ai que vamos a comer espaguetis a Italia, como en plan, vale, sí, pero para que é eso? Esa outra cousa, de feito, non sei se ides preguntar sobre isto e así, pero que me pasou moitas veces é así, indo de viaxe e así, que é algo que realmente teño un pouco de tirria a viaxar eu creo que, eu sempre penso que é polas inclemencias en plan de viaxar, en plan planealo, tal, non sei que, non sei canto, pero penso que é porque sempre que viaxei, sempre tiven eu toda a responsabilidade de programar todo, porque son o único que sabe falar en plan fluidamente inglés ou idioma de en plan, ou en Alemanha, alemán e tal, non sei que, e con en plan, sempre con quen fun, claro, e tamén sei en plan ubicarme ben nos mapas e tal, e claro, sempre eu non sei mirar nos mapas, eu non sei falar, eu non sei que non sei canto, claro, eu teño que estar todo o tempo mirando o mapa, onde imos tal non sei que, falando con todo o mundo, falando, dicindo isto, reservando isto porque está en inglés, non sei que non sei canto, é como en plan, joder, ou seja, non podo en plan disfrutar da viaxe porque son eu quen ten que levar o peso de organizar todo en todo momento, son o único recurso que teñen para comunicarse en calquer momento, é como en plan, joder, tío, pero, tío, aprende puto algo, en plan, non sei. Hai que acabar reventado, xa. Xa, é que é horrible, en plan, joder, tío, en plan, que coño, pero bueno, eso. Nada, a próxima vez que vayas de viaxe dille a xente que... Creo que non vai mellorar a situación, pero bueno, esperemos. Bueno, levaremos con nós un día. Veña, un día vamos viaxando con o laxón. Na furgoneta e tal, eu durmo, podías un colchón arriba, durmo arriba. Si, podemos unha camiña. Bueno, pues con esta declaración de intencións podemos pasar á seguinte parte, que é a túa anécdota máis bizarra. Terías que superar a da anterior convidada, que xa foi, digamos, na temporada anterior, que foi Wendy, de Wendy Speaks Galego, que nos contou Somos en 2009 en China. Non sabía nada de chinés. Estábamos nunha región que se chama Gansu, que está na parte oeste da China, e hai un mosteiro que se chama Labrang, que é un dos mosteiros budistas máis importantes para os tibetanos. Fomos á estación de autobuses e vimos un bus que ia ao sitio onde queríamos ir. Tentamos entrar no autobus, pero o conductor non nos deixou entrar no autobus. Finalmente, houve un conductor que sí que nos deixou entrar. Só que, cando chegamos a esta vila no medio, obrigou-nos a baixar, pero só nós, non sabíamos porquê. Despois de alguns minutos, estávamos rodeados por policías que tiñan SWAT escrito no uniforme. E levaron-nos a un señor que sí que falaba bastante ben inglés, porque era o representante do Ministerio de Asuntos Exteriores. Él explicou-nos que esta parte da región estaba temporariamente fechado aos estrangeiros, porque máis tarde soubemos que os tibetanos que vivían ali estaban protestando contra o governo.
Este señor do Ministério dos Assuntos Exteriores foi muito simpático, de feito era tibetano, convidou-nos a jantar e depois levou-nos no seu próprio coche, conduziu-nos até a fronteira do concello. Entonces terías que superar esa anécdota. Como ves? Xa, pois non teño así anécdotas así viaxando moi que tal. Bueno, en Alemanha coñecín así bastante xente, que tampouco non é así algo hipertrambótico, así coñecín bastante xente así de pais galegos e así que falaba galego perfectamente, a pesar de que nunca viviran aquí e tal, en plan, que sí que aprenderon en plan galego super ben, pero que aparte eran hiperfachas, en plan A mezcla perfecta. hiperfachas de e por que me hablas gallego, en plan, falaban, o sea, eran nativos galegos, en plan, era a súa primeira lingua, en plan, a primeira que aprenderan e tal. Por que me hablas gallego tal? Non sei por que presupones que tengo que hablar gallego tal, non sei que, non sei cuánto. É como en plan, pero si literalmente en plan dixéstome que era a túa puta lingua. Porque claro, teñen como en plan o preconcepto alemán de dialectos e lingua, verdad, que os dialectos son linguas regionais que non teñen en plan ningún tipo de estatus e tal, entonces é como en plan algo para falar en plan na familia e tal, pero xa está. Supoño que será por iso, pero non sei. Pois agora pasaríamos a unha parte que é nova, por certo, como unha ronda rápida de preguntas sobre que preferirías. Nos imos Vale. dar dúas opcións. A miña aposta é que non vai ser rápida, pero bueno. No, pero eu creo que o bonito tamén vai ser que non sexa rápida, porque hai algunhas preguntas que están moi Que vai chulas. ser moi interesante con Mario. Entonces, imos comenzar. Que preferirías? A. Ir sempre nos avións en primeira clase, pero despido ou en gallumbos, ou ir sempre en clase na peor que hai e sin ningún sitio para as pernas, como che pasará ahora, ou sempre de pé. A ver, como persoa que leva facendo deporte competitivo desde os 12 anos, estou acostumado a estar diariamente en pelotas con 40 e pico personas ou 50 e tamén de cambiarme na regata ou ducharme en pelotas, en duchas públicas, en duchas de praia, en duchas de tal, así que podía estar facendo isto agora mismo en pelotas que me sudaba a puta polla, a mí igual, así que... A culpa de YouTube. Así que iso. Que prefires? Facer un road trip de 3000 km en microcar ou facelo de 3000 km nun coche normal, pero tendo que compartir espazo cun facha, cunha persona moi facha. Cun facha, obviamente. Adoro os fachas, son as mellores persoas que hai no puto mundo. Pero o coche consumiría moito. Uf. Le da igual. Pero teño que pagar a gasolina. Sí. Bueno. No, tío, todo que sea para que non vaya con facha. Movendo as cosas, no, sale No, es que non depende os fachas, non lle fagas caso a ser. No, de feito, quero dizer, supoño que non haberá nunca é así, pero exígeme o presidente das novas xeracións ou así do PP de Galicia e tal, encántame todo o que publica, xuroche, de verdad, adoro as súas historias, adoro as súas publicacións, pareceme o máis trambótico que se ser os máis O sea, que te sexista. divertiríase con él, vale. Obvio, Vale, encántame, xuroche, encántame. Vale, pues cambiamos entonces o road trip que propuxemos nós os tres para que podas facer con él. Veña, va, obvio. Un pouco nesta liña, a terceira sería que preferirías a ter nacido na Galiza, pero non saber falar galego, ou ter nacido en España e saber falar galego. É que ter nacido aquí non sabe falar. A ver, obviamente é unha situación que lle pasa a moita xente así, porque son, a ver, pois tuveron así a desgracia de non ser pois, nunha familia así español falante, en plan, son xeralmente, é que estou teño falado así con moita xente así, e acórdome unha vez que lle dixera a unha tipa e tal, é que a afirmación é a seguinte, é que eu cando escoito a alguén falar galego, o primeiro que penso, esta persoa é retrasada mental. En plan, é subnormal, e dixome, sí, tal. E claro, a lógica detrás disto é que, claro, obviamente como persona español falante na Jalla S e así non tuvo que pasar, pois eso, a situación subalterna de ser galego falante ou de experimentar todas as vivencias que experimentas por ser galego falante, entonces non é que sexan máis parvos per se, pero sí que teñen menos vivencias vitais que lle fan, pois, ter como unha visión vital máis sesgada e tal, non sei canto. Entonces, eso daríame moito noxo, así que preferiría outro. Hola, João Mario dixo que prefiere ser español. De feito de aquí, un clip para TikTok. Son español, a moita honra. Ponme aquí a foto de meu traxe de español. Que preferirías, viaxar só ou en grupo? Só. Vale, entonces que preferirías, viaxar en grupo ou viaxar
só con unha persona e que esa persona fora inaguantable, que che caera mal. Pois en grupo, porque entón as tensións son máis fáciles de disolver. Que preferirías? Perder un vuelo en conexión ou chegar ao destino sen equipaxe? Perdelo, non? Porque dame moita ansiedade de perder pertensas propias. En plan, dame hiperansiedade a xente que perde puto todo, que perdeu 40 putos móviles, que lle rouban de todo. Porque claro, ti despois dis, pero como pode ser posible? Pero claro, despois ves como tratan as súas cousas, que deixen todo xisca. Odio a puta peña que o primeiro que fai é chegar á casa e deixar a carteira tirada por un lado, o móvil tirado por un lado, as chaves tiradas por outro lado, como en plan, pero que che importa telas na puta chaqueta? Bueno, primeiro xa tento evitar a toda costa viaxar con moitas, en plan, se podo viaxar solo con unha mochila, viaxo solo con unha mochila e levo mudas de, en plan, unha sudadera, dúas camisetas, dous calzoncillos, dous calcetins, e vou tirando con iso, que non andar con putas maletas para levar mierdas que non vou necesitar. A seguinte sería, que preferirías? Unha semana de vacacións sen internet ou sen agua quente? Non creo que sin internet, o sea, podo, en plan, podo estar unha semana sin internet, o sea, non pasaría nada. Ou sen as dúas? Nos xa temos feito. A ver, depende do clima. Que preferirías? Unha viaxe sen planificar absolutamente nada ou co itinerario estrictamente marcado? Non sei, a ver, obviamente non tes así que facer ningún tipo de pensamento así se tes todo planificado, pero non sei que preferiría, vos que preferiríades? Nada cerrado. Sin nada. E temos pensado con algunhas viaxes que fixemos e é como, vale, un pouquiño máis cerrado sí que o teria feito. Por exemplo, con Xordania. É un coche. É verdade os cans asesinos, os que hai polas carreteras que se che lanzan ao coche, este? No, en Xordania, polas carreteras, así, no polos sitios. Nada, que me dixeron en plan que rollo en plan por estradas estes en plan que obviamente por a través do deserto así que hai moitas veces grupos de cans e así que se tiran ao coche en plan de hai que volver. Que preferirías? Viaxar a donde non te poderías entender, nin con lingua, nin con signos, nin en xeral non te poderías facer entender, ou a un lugar onde non che gustara nada de nada a comida? Creo que preferiría non entenderme, porque a verdade é que como ao final, pois non sei, o sea, se hai así como tampouco non tens que entenderte tanto, é así, en plan, tampouco non tens por que ter tanto contacto así con tal para entenderte, ao final é como, mira, pois dame Juan, pero iso, en plan que o de non entenderme. Que preferirías? Viaxar a un lugar extremadamente caluroso, tan caluroso como máis de 40 grados, ou extremadamente frío, moi frío? Frío. Quero decir, eu creo que conecta con moitas das cousas que nos dixeches. Aparte que o calor, o sea, o frío sempre tes a opción de eso, de abrigarte, de ir a un sitio que haga calor, ou que sexa. Pero claro, cando fai calor, que non tens nada que facer, aire acondicionado, jode mejor xa. No. Eu estou pensando se Mario e máis eu non seremos como as persoas máis antagonistas a unha da outra, porque como cada cousa que dices como ao revés, e eres a persona que odio ao revés, mira, completamente además... Ahora intento non queixarme, o sea, nese grupo non entro, pero no resto todas as cousas que dixeches temos un o sea, vídeo todo, desde que digo que Vigo non está tan mal. Temos un vídeo cancelada. Sí, estás canceladísima. Temos un vídeo que non aínda, bueno, non conseguimos sacar, igual non sale en Camboya. Xusto estamos pois por aí de paseo, imos facer unha ruta en kayak e temos que ver pois o sitio no que estamos, salimos a velo. E a Nuria ocurreselle a fantástica idea de que hai que salir ás putas 2 da tarde cando hai 42 grados no termómetro. Que queres que che conte? Que che pasa? Fai calor, porque estamos a 40 graus, non sei canto estaremos. Fai moita calor, moito sol, e non facemos nada na rúa. Fai moitísima calor. Morremos de calor. Este é o pobo. Verdade que está un pouco deserto, pero bueno, porque a xente cambodiana non está paseando ás 3 da tarde baixo o sol. O cal é normal e solo facemos os 3 turistas un poquinho tocados que paseamos por aquí. De feito hai unha foto moi guai dese viaxe a Camboya, que non sei se me vas deixar poñer no vídeo. A ti vouche enseñar 100%. Sí, mola poñer por aquí. Vale, pois esta foto, que eu creo que é a foto que sempre lle enseño a todo o mundo. Eu creo que é icónica, xa, seguro que xa a viron. Claro, sobre todo cando se conta como vivo eu nos sitios de calor e como reacciona Sergio, pois este é Sergio. Perfecto, vou non despedir con esto. Porque vou dicir que estou moi contenta de estar aquí e de ter esta obra de arte das que me enamorei nos primeiros vídeos de Mario. Ala, chuses. Entón eu estou como, non sei, como en Hollywood como realmente. Como fan loca. Teño que dicir que este póster é original de cando saliu Pokémon Esmeralda no 2004.
Nada, que a ti moitas gracias por vernos, por escoitarnos esas movidas. A ti moitas gracias por falar con nós, por invitarnos a este teu estudio. Bueno, sabes que podes seguir a Mario en calquera das súas redes sociais, a súa canle, todas esas movidas. E as nosas, pois tamén sabes que nos podes seguir en calquera das nosas redes sociales ou en todas. Tes aí si queres decir algo, despedirte ou... Que sacamos máis palabras. Sí, Queremos máis palabras de ti. Oink, oink, unch, unch, xa está. Bueno, pois con estas declaracións despedímonos e vémonos no seguinte vídeo.